segunda división a vindeira temporada. Remata así unha temporada espectacular do club vigués. O primeiro equipo xogará en Europa e o filial na segunda categoría do fútbol español. O xuíz Peinado envía a xuízo a Begoña Gómez polos presuntos delitos de tráfico de influencias, malversación, corrupción nos negocios e apropiación indebida. O magistrado decidiu fixar como medidas cautelares a retirada do pasaporte. E moita calor e nervios foi o que pasaron as preto de 16.000 persoas que se presentaron ás oposicións de educación. Buscan o seu futuro e intentarán conseguir unha das 1.601 novas prazas ofertadas en 42 especialidades. Mañá actívase a alerta vermella pola calor en boa parte do interior da comunidade. Varias zonas rodarán temperaturas próximas aos 40 graus. Tamén hai alerta laranxa no litoral coruñés e no sur de Lugo. Os termómetros marcarán rexistros de récord para a época do ano. Quedan suspendidas as actividades deportivas ao aire libre. A xente colle un poquinho de medo e vais aos povos, a piscina, a praia. Supoño que dentro da casa pois estará pouca xente, fora ainda menos. Últimas horas do Son do Camiño, festival de referencia en Galicia, polo que pasaron milleiros de persoas aquí polo Monte do Gozo. Xe foi unha xornada con acento galego, con Ortiga, Carlangas, e nun sintres vai dar comezo o concerto do galego tamén sen Senra, e tamén quedan os cabezas de cartel Lola Índigo e DJ Snake. E desta hora moitos gozando do circo romano que se está a vivir no Ar de Lucus, con bastante calor. Xa ven que é unha festa declarada de interese turístico internacional. Hoxe viviu unha das súas xornadas grandes. En breves estaremos ali tamén en directo. Saudos, que tal? Boas noites. O Celta Fortuna acaba de ascender á segunda división tras superar a Ponferradina por 4-1. É a primeira vez que un club galego ten os seus dous primeiros equipos no fútbol profesional, así que Vigo está, xa poden imaginar, de festa. E ata ali, ata esta de Balaidos, ímonos en directo con Víctor López. Víctor, moita festa, non? Moitísima festa, non? Vigo está de festa como non é de outra forma, despois de que máis de 18.000 aficionados estiveron presentes aquí nesta cita histórica, neste choque entre o Celta Fortuna e a Ponferradina, e o cadro vigués que o ano que ven estará na segunda e na primeira división, co filial e co primeiro equipo. Celebración en Vigo por todo alto, aínda non rematou, aínda continúa a festa aquí en Balaídos, e veremos ata que hora remata esa celebración. Grazas, Víctor. Nos deportes volveremos a Balaídos para ver como está sendo esa festa. Esta noite vai ser moi longa ali en Balaídos e en Vigo. Continuamos con máis asuntos. A actualidade lévanos o xuíz Peinado, que abre xuízo oral a Begoña Gómez. O maxistrado decretou como medida cautelar a retirada do pasaporte da muller do presidente Pedro Sánchez. Os socialistas saíron en Tombra a criticar a decisión, mentres que o PP defende que España merece un goberno que non roube. Begoña Gómez sentará no banco dos acusados. O xuíz Peinado cree que puido aproveitarse de ser a muller do presidente do goberno para impulsar a súa carreira profesional. Tamén ve risco de fuga, polo que decidiu fixar como medidas cautelares a retirada do pasaporte, a prohibición de saír do territorio nacional e a obriga de comparecer cada 15 días no xulgado. Dende as filas socialistas sucedéronse as reaccións moi críticas coa decisión de Peinado. O PSOE fala de escándalo democrático, sostén que Gómez é inocente e que leva 2 anos sendo perseguida xudicial e políticamente. O ministro Félix Bolaños considera que é un día nefasto para quen creen na xustiza e o ministro Óscar Puente critica que o maxistrado apunte a axuda que podería recibir por parte da súa escolta para fugarse. O sindicato policial Jupol descarta rotundamente esta posibilidade. Los policías nacionales, también nuestros compañeros de escolta de presidencia del gobierno, por encima de todo, somos agentes de la autoridad y por ello nuestra obligación es cumplir y hacer cumplir la ley. Dende o PP lamentan que Sánchez convertese a Moncloa nunha gorida de delincuentes e o Executivo nunha organización criminal. Hoy en el Partido Socialista, si no tienes a parte de tu familia imputada, es que no eres nadie. Antes solo era Pedro Sánchez el que tenía a media familia imputada, a su señora, al hermano, al pequeño Beethoven, y ahora ya Zapatero también
Tiene a sus hijas y a Gertrudis. O xuiz Peinado tamén enviou a xuizo a asesora da muller de Sánchez, Cristina Álvarez, e o empresario Juan Carlos Barrabés. Begoña Gómez xa anunciou que recorrerá as medidas cautelares acordadas. Polo momento, Sánchez mantén silencio sobre esta decisión xudicial que afecta á súa muller. Esta semana confirmou o seu apoio o expresidente Zapatero. O socialista deixou asuntos por aclarar na súa declaración na Audiencia Nacional. Por exemplo, non respondeu ás preguntas sobre as xoias atopadas na súa oficina. Sánchez mantense na defensa pechada a Zapatero. Pues confío en su inocencia, respeto a la justicia. A pesar de que o expresidente socialista deixou abertas moitas incógnitas na súa declaración na Audiencia Nacional. A máis destacada... Y ahora vamos a las dichosas joyas. A das xoias valoradas en máis de 1.300.000 euros. ¿Sobre esto quiere prestar declaración o no quiere prestar declaración? No deseo prestar declaración por el recurso que se ha presentado. Que Sánchez intentou xustificar. Mire, es que yo no estoy dando por bueno nada. Yo lo que digo es que en 2007 no existía una legislación que hoy sí existe en cuanto a los regalos que pueden ser ofrecidos a un presidente o presidenta del gobierno. Do resto de asuntos, Zapatero negou que mediase no rescate a Plus Ultra. Decir que yo no he ejercido absolutamente ninguna influencia en el rescate de Plus Ultra. Defendeu traballar sen contrato para análise relevante. No, este es un acuerdo, dada la confianza que teníamos, es un acuerdo entre el dueño de Análisis Relevante e conmigo. E mesmo tivo tempo de defender o traballo das súas fillas e da súa secretaria. Tampouco faltaron... Acostúmbrese a que cuando yo hablo tiene que guardar silencio. Os choques co xuiz. Así as cousas, Sánchez mantén a súa intención de presentar orzamentos en 2026 e de celebrar eleccións en 2027, mentres os populares reiteran a súa petición dun adianto electoral. Feijóo critica que o PSOE Sumar bloqueasen unha proposta do PP no Congreso para exixir a convocatoria de eleccións. Es que no se puede pedir al presidente del gobierno que se convoquen elecciones en tu país y que lo pida la mayoría del Congreso. Mirad, no nos dejan votar en urna y tampoco nos dejan votar a los diputados en el Congreso. Eso, queridos amigos, es la degradación máxima del sanchismo. A actual presidenta do Congreso dos Deputados, Francina Armengol, descarta presentarse ás primarias do PSOE en Baleares. Asegura que irá na lista ao Congreso cando Pedro Sánchez convoque as próximas eleccións xerais. Jo no optaré a la candidatura a la presidència del govern de les Illes Balears. I ho faig per responsabilitat enorme en el moment que vivim. Crec que és el millor que hem de fer en aquests moments. I dic-vos que si els companys i companyes ho voleu, optaré a la candidatura. E os socialistas galegos piden unha solución urxente para os lodos vermellos que xera a central Alcoa de Cervo. Ademais desta preocupación medioambiental, asegurou o líder dos socialistas galegos que queren apostar pola construción do forno de cocción para asegurar a viabilidade da empresa. Tamén dixo para mellorar a conexión eléctrica. Pero tan importante como recibir enerxía máis barata tamén é ser eficiente dentro do propio complexo industrial para conseguir que se consuma menos enerxía. Hai que apostar por esa descarbonización, por esos precios millores na enerxía eléctrica, pero sobre todo hai que apostar pola viabilidade. O Colexio Oficial de Médicos da Coruña celebra o seu encontro anual. O doutor Fernando Lamelo Alfonsín foi recoñecido pola súa labor durante a pandemia. O presidente da Xunta destacou a calidade do noso sistema sanitario. Alfonso Rueda lembrou que Galicia foi pioneira na implantación de historia clínica electrónica e ten o calendario de vacinación máis completo do mundo. Ademais, vai ser a primeira en poñer en marcha o seu centro de protonterapia. Rueda pediulle ao Goberno Central que negocie cos médicos o Estatuto Marco para resolver un conflito que afecta a milleiros de pacientes. Galicia foi a primeira comunidade autónoma onde os seus responsables públicos, os seus responsables políticos, manifestamos que esta é unha reivindicación xusta, é necesaria, e conforme pasa o tempo, e estamos vendo a repercusión e o impacto que ten no noso sistema sanitario, cada vez me convenzo máis e nos convencemos máis de que é necesario, a parte de xusta, necesaria e urxente. O de hoxe foi un día de moitos nervios pros opositores do ensino galego.
A Xunta oferta 1.600 prazas, o 90% delas de acceso libre. A convocatoria atende a 42 especialidades. Esta mañá presentáronse case 16.000 persoas que buscan a súa oportunidade neste proceso. A maioría de sedes están na Coruña e Pontevedra, cun total de 15 sedes, 15 localidades que puderon escoller para realizar estes exames. Xa está feito, agora só falta que aos opositores de educación lles saíse ben o exame. Eso sí, foi unha xornada para eles de moitos nervios. Os nervios do último momento dan a sensación de que non te acordas das cousiñas, pero confiamos no traballo feito. Sí, es la primera vez, estoy un poquito nerviosa, pero bueno, yo creo que como todo el mundo. Y nada, a ver qué sale. Yo puse todo de mi parte y ahora pues ya se decidirá. Estudiaron moito co obxectivo de conseguir unha das 1.601 prazas ofertadas para ser mestre. Bueno, después de un año de estudio, claro, te juegas un montón y al final pues son los nervios de última hora, sientes que eso, no te acuerdas de nada, pero bueno. No, yo ya estuve el año pasado, pero fui por probar, este año ya un poco más metida en el asunto, a ver qué tal, y bueno, nervios, unos pocos, la verdad, siempre hay. Fixeron un exame de 16.000 persoas, son máis prazas para conseguir un mellor ratio de alumnos por clase. Estamos tamén contribuindo a reducir o ratio, xa que pese a que temos unha reducción de matrícula, estamos convocando o 120% das prazas que é posible facer, non? O proceso continúa ata o 19 de xullo, xa que nos vindeiros días leen seus exames diante do tribunal. Despois saen as notas e os que pasen terían que defender a programación e as unidades didácticas. E se aproban, adxudicaráselles a praza para poder comezar a dar clase en setembro. No plano internacional, Irán anunciou esta tarde o peche novamente do Estreito de Hormuz polos ataques de Israel no sur do Líbano. Responsabilizan a Estados Unidos de incumplir o memorando de entendemento que puxo fin á guerra. Avisan de que, en caso de que continúen a agresión, executaránse novas medidas. Un novo peche de Hormuz que se produce case unha semana despois de que Irán e os Estados Unidos alcanzasen un acordo provisional de paz. Ben, pois recordarán que hai unhas horas, pouco durou, o Estreito de Hormuz estaba aberto. Este proceso axudou na baixada do prezo dos carburantes. Van a ver perfectamente neste gráfico. Hai un mes, por exemplo, o diésel sufría a súa última suba, €1,71. Dende entón, baixada devagar e hoxe o prezo medio está roldando o €1,5. A gasolina non variou tanto o seu prezo neste último mes, baixou ata €1, baixou máis uns 10 céntimos con respecto ao diésel. Veremos como repercute esta situación agora do peche nos mercados. E vexan as impactantes imaxes que chegan dende a República Dominicana. Ao redor de 1.700 persoas tiveron que ser desaloxadas por mor dun incendio nun resort turístico no que faleceu unha muller italiana. Polo menos, outras 10 persoas tiveron que recibir asistencia médica. Varios dos afectados inhalaron fume e outros presentaron palpitacións, mareos e náuseas. O incendio de orixe descoñecida propagouse con rapidez polo material que cobre o teito de boa parte das áreas comúns do hotel. O corpo sen vida dun octoxenario apareceu aboiando en augas do porto de Tragove, en Cambados. Atopárono contra as 11:30 da mañá unhas persoas que navegaban pola zona. O falecido foi identificado como un veciño de 83 anos. A Garda Civil agora investiga para aclarar as circunstancias da morte. A vista non tiña sinais de violencia. Unha das hipóteses é que puido caer ao mar accidentalmente, pero será a autopsia a que terá que precisar as causas do seu falecemento. E un incendio nunha nave de aluminios provocou alarma en Cienpozuelos, en Madrid, esta tarde. 13 dotacións de bombeiros traballaron no control para que as lapas non se propagasen ás naves lindeiras. A combustión do aluminio xerou unha densa nube de fume visible a varios kilómetros. E falece un segundo menor e outro segue crítico tras afogarse nunha praia de Tarragona. Os rapaces de 12 e 13 anos tiveron dificultades para sair da auga mentre se bañaban nunha zona rochosa onde ondeaba a bandeira amarela de precaución. 3 mozos lograron sair da auga polo seu propio pé. E en Zamora continúan a buscar a un mozo que desapareceu mentras nadaba nun encoro da provincia. Un amplo dispositivo dos servizos de emerxencia rastrexa por auga e dende o aire Rico Vallo para intentar localizalo. Polo momento, nada se sabe do seu paradoiro.
Aquí en Galicia, as olladas seguen postas nas aldeas afectadas polas fortes treboadas do mércores, que tratan de recuperar a normalidade. Mentres, os veciños limpan casas e rúas. A maquinaria pesada traballa para retirar toneladas de leña que arrastrou a auga. Ata o mércores pasado, todo isto eran prados ao pé do río. A ponte de Prado Cabalos parou a embestida da auga e das toneladas de leña que arrastraba. A propia ponte sufriu danos, pero aguantou e salvou a aldea. Estamos cos labores de desatascar o que é o ponte, e a prioridade de desatascar o ponte é darlle salida á auga. E, bueno, nuns días se tratará de sacar toda a maleza existente. Teresa, que vive ao pé da ponte, é das que peor o pasaron, con case 90 anos e problemas de mobilidade, tivo que sacar a Garda Civil por unha ventá. Nacín aquí e aí que me criei e nunca vin isto. Porque eu nunca creía de que o puente se iba a encher de auga. Se iba a encher de basura hasta alto. Xa teñen luz e auga da traída, aínda que non apta para o consumo, pero aínda queda moito máis por facer. A Fernando morreu o can e 11 pitas, e a horta desapareceu baixa auga. Tiñámola como un jardín, porque é o que temos que facer, que non... E mira como quedou. Hasta a porta arrancou, unha das follas da porta arrancou. Isto é froito dos lumes do ano pasado. E que o ano pasado, vamos, chegounos aí mismo. As xornadas transcorren estes días para os veciños entre traballos de limpeza e desentullo. E facendo un pouco de reconto do que se perdeu e do que se pode recuperar, se é que queda algo para recuperar, porque a mitad non está no río. Eu teño que limpiar o que é a casa, porque aí eso aí os garajes terá que vir alguén a limpiar, porque aí como nos metemos. Tamén quedou baixo a auga a estrada de Castro a Pixeiros, apenas se aprecia por onde discorre. Leva desde entón cortado o tráfico e non se sabe cando se restablecerá a circulación. E atención a esta imaxe, porque esta tarde os condutores víronse sorprendidos por unha gran fumareda na P9. Unha furgoneta ardía na estrada en dirección a Coruña e Santiago. Por sorte, só houbo danos materiais e a circulación non se interrompeu, xa que o condutor deulle tempo a aparcalo ao carón do gardarraíl. O rei Xoán Carlos volve a competir en Sanxenxo a bordo do Bribón. Participou como patrón na primeira xornada da cuarta serie do Trofeo Xacobeo 2026, na que a súa embarcación terminou segunda por detrás do Titia. A súa presenza foi un dos principais focos de atención dos que acudiron á xornada na ría de Pontevedra. E imos a Ferrol, estas son imaxes da primeira xura de bandeira civil que sae das dependencias navais nesta cidade. A Praza de Armas acolleu un acontecemento único para celebrar o 300 aniversario da cidade como departamento marítimo. O acto, no que participaron un cento de civis, estivo presidido polo almirante xefe do Arsenal Vicente Rubio Bolívar e contou tamén coa presenza do alcalde da cidade e do novo presidente da Autoridade Portuaria. Ben, nas últimas horas a Xunta informou de que vai activar varias alertas por este episodio de calor na xornada de mañá. As temperaturas máis altas registraránse no interior da comunidade e tamén nas montañas de Lugo e Ourense. E na zona de Valdeorras, a alerta laranxa recomenda tamén tomar precaucións no litoral este coruñés e no sur de Lugo. Nestes concellos queda suspendida a actividade deportiva federada e do programa Xogade no exterior dende o mediodía ata as 8 da tarde. Poden ver todos os concellos afectados no QR que aparece á dereita das súas pantallas ou en G24.gal. Os termómetros que van roldar os 40 graus no primeiro día do verán para poder sofocar mellor esta calor, as praias serán a elección de moitos. De norte estamos na Coruña e agora na Mariña Luguesa, a sur da costa galega. Estas son imaxes de Vigo. As praias están sendo o mellor lugar para o alivio dunha vaga de calor e unhas temperaturas inusuais en xuño. Vimos de noites tropicais de 20 graus e pouco descanso, así que a brisa convértese na gran aliada da fin de semana. Veníamos comentando que qué gusto el sol y la brisa, la verdad que esto es precioso. Estamos como un océano, como digo eu. A mí non me gusta esa temperatura tan alta. El estar con unas temperaturas de 7 o 8 grados con diferencia al interior es mucho. Eu que son de Ourense e que hai bastante menos calor no verão e un pouco máis de calor no inverno. A temperatura da auga é fantástica, non ten nada a ver con Portugal, que son augas moito frías. E isto antes en junio era impensable, encontrarnos un día como hoy con este calor que yo ya estoy sudando. Non é o mesmo poder falar dunha vaga de calor con mar aquí ao lado, cun chiringuito da praia, con unha cerveciña fresquiña. Parece que cada ano o verán empeza antes e dura tamén
máis tempo, non? O mes de xunio foi horrible, o sea, horrible en o sentido de que foi moi quente, non? Eu creo que isto non ocorreu nunca, eu non recordo uns veráns tan quentes, non? Cada año hacemos calor e máis tiempo seguido, porque antes había un día ou dos aquí de 30 grados e era lo máximo. Cando o domingo reciba o verán, quedarán por diante 93 días e 16 horas da estación máis longa do ano. Segundo Meteo Galicia, os rexistros cálidos dos últimos estíos confirman a tendencia ao aumento da temperatura media nos meses estivais. Pois no interior sen praia, a mellor opción serán as piscinas. A maioría están xa abertas, entre elas o Parque Acuático de Monterrey. Cristina do Río estivo ali. Acaban de abrir, onte foi o primeiro día e hoxe xa o poden ver ata a bandeira que abren moi oportunamente coincidindo coa vaga de calor. Esta tarde superáronse en numerosos puntos da provincia os 35 graus e os próximos días aínda se agardan máis. As instalacións abriron nas mesmas condicións que o ano pasado e coas mesmas tarifas, pero ao longo do verán teñen previsto abrir zonas novas e novos tobogáns. En Monterrey non se pasa calor, únicamente agardando quenda pros tobogáns, pero aseguran que a experiencia compensa. Algunos van muy rápidos, por ejemplo, uno blanco que hay ahí atrás. No segundo día de apertura, as instalacións enchéronse de xente que foxe das elevadas temperaturas da cidade. Despois de estar no interior de Ourense, pois con moito calor, decidimos vir aquí ás piscinas para refrescarnos un pouco. É moi divertido e nada, como fai calor, o tempo acompaña, estáse moi ben. A piscina de ondas é un dos maiores atractivos das instalacións. Venimos aquí para ir a la piscina de olas e ir a piscinas profundas. Ahora vou a piscina de olas. Así que chao, chao. Eu tamén. Tamén está concorrida a zona infantil con atraccións seguras para os máis cativos. E logo estuve nos xogos acuáticos. Y luego subimos un tobogán. El agua es una cosa súper deliciosa y más en este clima y mis nietos están... As tarifas son as mesmas do ano pasado, pero prevén actualizalas cando abran as novas instalacións. Tómalo como unha especie de reset para todos, para poder coller despois a setembro con máis forza e con máis ganas. Remata o cole e os nenos van ter agora todo o día libre. Equilibrar o lecer coa aprendizaxe é algo no que insisten os especialistas, que apuntan tamén as vantaxes dun verán programado pros pais. As aulas quedan baleiras e os rapaces descubren que ese tempo tan programado con actividades e estudos desaparece. E que máis nota este tempo baleiro son os pais que teñen que facer malabarismos para entreter e desfrutar dos rapaces todo o día. Sería recomendable buscar un equilibrio entre a actividade, entre o descanso e tamén desta maneira os pais poden conciliar mellor. Entre deixar os nenos no parque ou vendo a televisión, moitos son os pais que aproveitan as actividades culturais de entidades públicas, como este contacontos de Cordel na Biblioteca Compostela Anxo Casal. A ir fora, a xogar, pero tamén está o tema das pantallas. Estes espazos proporcionanlles, penso, un momentiño para calmar e para distraerse das pantallas tamén. Unhas actividades que axudan os nenos a desfrutar do tempo libre, pero tamén os pais. E non só hai parque, praia, piscina, tamén é moi beneficioso para eles manter este tipo de actividades que despertan un pouco máis a mente. Os contos son unha maneira de aprender así distendida, sen moita disciplina, e iso axúdalles moito a desconectar, pero ao mesmo tempo a manterse activos. É unha horiña que están eles entretidos e nós podemos descansar un pouco, entre comillas. É tempo de cursos ao aire libre de algún deporte, coñecer actividades gandeiras ou traballos dunha granxa, ou mesmo aprender idiomas ou facer esas cousas que non se fixeron no resto do ano. Que buscasen este equilibrio entre actividade e descanso e que non sobrecargaran as asendas dos nenos e das nenas como se estuvésemos no inverno, senón que é importante tomalo como unha especie de reset para todos, para poder coller despois a setembro con máis forza e con máis ganas. E non pasa nada se aparece o aburrimento. É fonte de creatividade e espontaneidade. Segundo os psicólogos, ademais, os rapaces van lembrar non tanto as actividades que fixeron no verán, senón o tempo que compartiron ca súa familia.
Pois un dos plans máis demandados seguro que son os campamentos xunto coas actividades propias do verán. Este ano o Goberno galego oferta case 12.000 prazas, a cifra máis alta. Esta programación está dirixida aos novos de entre 9 e 30 anos. En menos dunha semana comezan as primeiras estadías, por exemplo, na illa de Ons. Pero as prazas tamén son para outros moitos lugares de Galicia. Entre os máis demandados están as Illas Atlánticas. Neles poderán gozar de moitas actividades os rapaces con idades entre os 9 e 17 anos. Tamén hai campos de voluntariado para os maiores de idade. As prazas adxudicáronse por sorteo, pero aínda quedan vacantes. É dicir que se algunhas das familias e dos mozos e das mozas quedaron sen plaza nos campamentos de verán, aínda poden solicitar as que van quedando vacantes. Polo tanto, de luns a venres, na sede electrónica da Xunta de Galicia, poden consultar a partir das 3 da tarde as plazas que van quedando vacantes día a día e poden solicitalas dende as 4 hasta as 9 da noite. Xa yo adiantábamos e agora o que toca é ir a Lugo, porque os romanos e os castrexos tomaron esta tarde as rúas da cidade, a cidade amurallada que levan xa días celebrando o Arde Lucus. E hoxe é unha das grandes xornadas con moitos actos. Xoel Rodríguez, sabemos se gañou xa algúns dos bandos? Pois, David, o certo é que a historia di que gañaron os romanos, pero dende logo os que gañaron hoxe aquí en Lugo foron os milleiros de visitantes que viñeron ata a cidade para gozar dunha auténtica viaxe na historia. Unha viaxe que é posible da man dun extenso programa de actividades que inclúe desde o desfile de tropas romanas e tribus castrexas que tivo lugar ás 8 da tarde ata outras propostas como as loitas de gladiadores. Aínda por a noite haberá tempo tamén para troula. Ás 11 está previsto o concerto de Celtica Pipes Rock cun programa que continúa mañá ollo porque se introducen algúns cambios debido ás elevadas temperaturas que se agardan precisamente para o domingo. Edición número 25 do Arde Lucus aquí na cidade da Muralla, que deixa ademais cifras de ocupación por riba do 90%. O Circus Maximus é un dos espectáculos máis agardados dentro do programa do Arde Lucus. O público non recelou de instalarse no graderío baixo o sol a pesar da calor. Aguantar como podemos con auga e abanico. Eu traigo aquí un paraguas, non me pega nada co atuendo, pero dame igual, vou non sacar igual, En varias ocasións os bombeiros arrefriaron o lugar para facer máis soportable o espectáculo. Sobre a area, todo un dispositivo de habilidades de loita. Hai habilidade, emoción, tensión, hai aventura, hai competición, incluso entre el mismo público. Todas esas variables conjugadas hábilmente pues hacen que el público año tras año quiera venir a ver nuestro espectáculo. Primeiro, gladiadores a cabalo amosaron o manexo da espada. Tiveron que cortar unha sandía, atravesar un aro de lume e guindar unha lanza con fogo. Tamén houbo carreira de vigas, un espectáculo que sempre enche o aforo do circo. Gústame moito porque sempre ten varias pruebas, é un espectáculo que é moi realista. Es todo muy bonito, por los caballos, por las cuadrigas y las luchas de los romanos y tal, mira. Me encantó, lo disfruté muchísimo, muchísimo, es muy divertido. O circo volve esta mesma noite cunha sesión nocturna na que o protagonismo está no lume e as luces. Xa mañá domingo serán os escolares os que tomen a ronda da muralla a partir das 11:30 e pouco máis tarde as tribus castrexas terán que facer fronte a incursións no seu campamento. Paralelamente, continúan as representacións en varias localizacións do casco histórico. Toda unha festa con máis de 300 actividades que amosa a convivencia entre castrexos e romanos. E aínda queda unha xornada de festa, onde xa vai rematando e aquí en Santiago son do Camiño, que deixa unha ocupación hoteleira en Santiago superior ao do Apóstolo. A hostalaría agarda a superar despois desta xornada os 23 millóns de euros que deixou a edición pasada. Xa é a terceira xornada e a resaca séntese no escaso madrugar dos festivaleiros. Linkin Park era un dos grandes concertos deste ano e así se demostrou nas reservas hoteleiras para esta noite, que xa foran boas os días pasados. O festival en realidade empeza os xoves, pero aquí desde o fin de semana anterior, luns, martes, está chegando moitísima xente coa tema da montaxe. Despois chegan xente de crew, de xente que ven a axudar aos grupos directamente. Chegan os grupos a Santiago de Compostela e tamén chegan a xente que lle gusta a música e veñen de todos os puntos de Galicia, de todos os puntos de España, e neste caso polos artistas internacionais de todos os puntos de Europa. A previsión na reserva de aloxamentos é fundamental nesta data para garantir unha boa localización e facela antes da suba de prezos de última hora.
Reservamos con bastante antelación el año pasado incluso y el cartel sí, ya lo conocíamos. Hemos cogido una casa aquí al lado de la Plaza do Obradoiro, fenomenal, así que nada, a disfrutar. Pasa a ser unha das datas de referencia da cidade para todo o ano. É un dos eventos que nos congrega máis número de personas en Santiago de Compostela durante todo o ano, por encima, moi por encima agora mesmo, das festas do Apóstolo. O impacto económico deste evento tamén recae sobre os hostaleiros, que detectan algo menos de xente, pero que se mantén o consumo. Vamos a tener más personas sobre las 7 de la noche, más o menos, que vienen, toman algo y luego se van para el festival. Suelen consumir, sí, sí. Son rapaces novos y los que no son tan novos también. Aquí cómese ben e cómese cantidad. Desde Turismo de Galicia calculan que este festival xera uns 5.000 postos de traballo entre directos e indirectos. Pois agora o que toca é ir ata o Monte do Gozo, porque desta hora está ateigado e moita xente gozando dos concertos. Esta noite o colofón con Guitarrica de la Fuente, Lola Índigo e arestora Andrea Otero. Escoitamos música galega, non si? Efectivamente, David, escoitamos agora música galega, tamén estamos agardando polos dous cabezas de cartel desta xornada, como dicías, Lola Índigo e DJ Snake. Agora mesmo en directo estamos vivindo tamén un dos pratos fortes da xornada, co galego Sen Senra, que podedes ver aí en directo. Foi unha xornada con acento galego, con Ortiga ou con Carlangas, pero sen dúbida os que máis arrasaron nesta edición do Son do Camiño foron Katy Perry e Linkin Park, ambos os dous chegados dende California ata aquí, ata o Monte do Gozo. Ata aquí esta edición do Son do Camiño, pero moitos xa están pensando en repetir o ano que ven. Xa con menos forzas co primeiro, pero bueno, seguimos aí aguantando. Hai que darlle duro, home. Son 3 días, hai que aproveitalos. Hai que aproveitar o máximo para bailar e pasalo ben nas últimas horas do Son do Camiño deste 2026. Unha vez que xa descansaron os festivaleiros, volveron a ver os artistas desta xornada. Moi ben, xente espectacular, ambiente moi bo, e o que é o tempo espectacular tamén. Galicia en estado puro. Festa, boa xente, boa bebida e boa comida. A verdad, viñamos con menos expectativas este ano, pero estás superando bastante, moi ben. Contenta, sí. Estilos musicais de moitas variedades, o que fixeron que todos disfrutaran e outros non tanto. Sendo realista, al final a mí tampouco me gusta, por exemplo, Linkin Park non me gusta, pero hoxe Ortiga, que non está supervalorado, pero a mí me encantou, pois me pasei genial, a verdade. Pois Katy Perry moi ben, Linkin Park tamén genial, casi os cabezas de cartel. E hoxe estamos esperando por Lola Índigo, claro. E para despedir o festival, música de galegos como Ortiga ou Carlangas. E os premiados Guitarrica de la Fuente e Lola Índigo son o colofón deste Son do Camiño 2026, sen faltar, por suposto, os DJs e a música electrónica. Este sábado entre todos os días do ano, o día en que hai un maior número de factores para que o noso estado de ánimo sexa positivo. É o Yellow Day, onde temos máis probabilidades de estar de bo humor. Seguro que Raquel Candoi tamén o está. O Día Amarelo, que é o Día da Felicidade, nace en 2005 en contraposición ao Blue Day, o azul, a data máis triste entre os 365 días do ano, que sexa o 20 de xuño ten un fundamento estatístico e responde a un teorema basado en varios factores que sumados influen positivamente niso do noso estado de ánimo. Clima favorable a un día de que comece o verán, máis horas de luz que axudan á produción de cortisol e tamén de serotonina, a proximidade da paga extra, as vacacións e algúns elementos máis que converxen en que o día feliz sexa na terceira semana de xuño, concretamente hoxe. Tradúcese nunha fórmula matemática que certificou un psicólogo e investigador da Universidade de Cardiff, en Gales. Os factores que fan que este sábado teñamos máis probabilidades de ter bo humor e sentirnos felices son, entre outros, que hai máis horas de luz, é o día máis longo e a noite máis curta, que o bo tempo nos permite estar en contacto coa natureza e socializar máis, ou que as vacacións xa están á vista. Perché sono in vacanza, perché sono con mia moglie e il sole è magnifico. Que es un día maravilloso, es verano, estamos vivas. Sol, está bom para caminhar, para estar com o companheiro. La luz solar es más largo los días, se sale más a la calle, se socializa más, entonces todo eso favorece. Es que el día es más largo, se aprovecha más supuestamente
y al final pues el tiempo hace que muchas veces tengamos esa alegría. Y aún por encima se nota también lo que dijiste tú, la paga extra. Pues sí que va a ser, ¿verdad? Está bien hecho el algoritmo. Penso que bo que haxa un Yellow Day, xa que a felicidade pois é unha das emocións máis importantes para a saúde mental. A alegría debe formar parte da nosa presencia consciente, así que sí, ten moito sentido e me alegra moito que alguén decida que hai un día para a alegría. En realidade hai dous. Desde 2012 a ONU estableceu o 20 de marzo como Día Internacional da Felicidade para recoñecer a importancia do benestar como unha aspiración universal e desde 2005 existe este Yellow Day, o día con máis probabilidades para sentir a felicidade. E que nunca nos falte o sorriso. Ben, nalgunhas vilas do norte de Portugal, Gaia, Matosiños ou Porto, estes días fan brillar o seu ceo. Por exemplo, así lo cía esta noite. Celebran un espectáculo aéreo onde os drons teñen moito protagonismo, creando imaxes na escuridade. Por certo, son os mesmos que participaron na bendición da Torre de Xesús co Papa León XIV. Gaudí puido ver de preto a súa creación. Pois no Festival Portugués, a empresa catalá de drons conseguiu 2 fitos internacionais, 3.000 aparellos sincronizados voando simultaneamente e tamén entrou no libro dos récords ao xerar a frase máis longa xa máis feita con estas aeronaves. No festival poderase gozar ata mañá das acrobacias aéreas, carreiras, múltiples exhibicións que conforman unha ampla oferta de actividades para toda a familia. Imaxe ben fermosa. Xa saben que no código QR que teñen á dereita da súa pantalla, aí teñen toda a información, tamén en G24.gal, sobre os concellos que mañá van estar en alerta vermella, laranxa ou amarela pola calor tan intensa. Así que, moito sentidiño, e nos volvemos mañá con toda a información. Agora, o que toca son os deportes.